Boa noite. Hoxe temos con nos aquí a Pilar García Negro, profesora na Universidade da Coruña, unha muller que se formou aquí en Compostela e por aí adiante, que é unha experta no conocemento da vida e da obra da Rosalía Castro, entonces vai a falarnos hoxe dunha visión actualizada dunha interpretación dunha posta ao día, digamos, da Rosalía e da obra da Rosalía Castro despois da presentación a nosa compañera Teresa da Maza. Gracias, Salvador. Boas tardes. Gracias a todas e a todos por estar aquí e creo que non van a sair defraudados desta conferencia. Cantares Gallegos compre 150 anos e a voz de Rosalía, a nosa escritora principal, como dice Pilar García Negro, sigue sendo viva e necesaria. Pilar García Negro cualifica Cantares Gallegos como o primeiro monumento da literatura galega contemporánea. No 93, na súa oposición a profesora titular da Universidade da Coruña, desenvolveu unha tese que titulou Rosalía de Castro, a primeira ensayista da literatura galega. Quen é Pilar García Negro? Eu creo que xa todo o mundo sabe quen é Pilar, pero vou a decir 4 apuntes. Con 15 anos remata e de Lugo, con 15 anos remata o bachillerato superior, premio nacional, foi a persona máis nova de España con mellor cualificación, creo que aínda non superada. Pero que con 15 anos tiña leído a Quevedo e dialogaba con profesores especialistas en Quevedo sobre a autoría deste escritor, para mí tan complicado como Góngora. Estudiou na Universidade de Santiago Filoloxía Hispánica e Filoloxía Galego-Portuguesa. Foi profesora nos institutos Eusebio da Guarda e As da Riñeira. No ano 83 foi experientada por dar as clases en galego. Na actualidade é profesora, como decía Salvador, na Universidade da Coruña. Foi a primeira muller nacionalista en chegar ao Parlamento galego. Coido que estiveches do 89 ao 2003. Ensino, cultura, política para as mulleres e política lingüística teñen sido as materias de atención preferente de Pilar García Negro. É autora de 13 libros, que non vou a decir porque indo a Google ou Internet se ve o listado. Sempre está disposta a colaborar nos medios, o fai en casi todos, pero con asiduidade, na nosa terra, o xornal, Sermos Galicia, a Radio Galega, Radio Nacional, en actualidade e tertuliana con Fernanda Tavares en Videovoz. É poliédrica. Pilar non é lineal, Pilar é unha muller sabia, unha muller do Renacemento. Eu digo que é como unha cativa que sempre ten ilusión e curiosidade. Non as perde xamás. Supoño que sería feliz tocando o triángulo nunha orquesta sinfónica, pero tampouco lle diría que non a unhas maracas para tocar con un grupo de salsa. Que canta a música, se pode emocionar con Smetana, o creador da música patriótica checa, sobre todo con mi patria, mi pueblo, mi país, pero tamén disfruta desde a Muñeira de Chantada ou ca música soul, de Otis Redding, pasando por Marvin Gaye, chegando a Aretha Franklin. É unha muller que ama viaxar, que ama profundamente este país e, sobre todo, como as persoas valiosas, é humilde, é leal, é coherente, é amiga e ten un sentido de humor extraordinario que creo que marca dos García Negro. Porque a súa irmá Mari Carmen tamén ten moito sentido de humor. Eu, cando falo de Pilar, me lembro, e xa remato, da filósofa María Zambrano, que falando das mulleres, escribiu que a muller é unha pinga de aceite que empapa a terra, que as mulleres somos barro fecundo, e coido que esa é Pilar, que se non existiría había que inventala. E Pilar
que ten traballado tanto no tema de Rosalía, di que é a inauguradora da modernidade galega. Pilar, nos seus traballos, bota por terra 3 tópicos que rodearon sempre a Rosalía, que son o enxebrismo, a saudade e o sentimentalismo. Pilar, me emociono, me encanta que estés aquí, admiro e quero esta muller e agardo... quería felicitar a Quique Alvarellos, que é ateneísta, polo valor que sin ninguna axuda publicou este libro, que é do que nos vai a falar Pilar, e decir que no ano 2010, por un traballo sobre Rosalía, o clamor da rebeldía, Rosalía de Castro, ensaio e feminismo, tivo o premio de ensaio Vicente Risco. Pilar, agardamos a todo o premio. Amigas e amigos, é unha honra grande para min cumprimentar o convite xa de hai moito tempo do Ateneo de Santiago e de poder así compartillar con todas e todas vostés, con todas e todos vos, un acto onde renderemos tributo de admiración, de agradecemento e do reconhecemento preciso da actualización necesaria tamén a fundadora realmente da contemporaneidade galega, que foi unha muller chamada Rosalía de Castro. E quero agradecer moi cordialmente, moi cariñosamente as palabras introductorias de Teresa Navaza, que me admira, que se aproxima a unha especie de erudición psicolóxica que me deixou algo pasmada, de maneira que interpréteno naturalmente como dádivas do cariño que nos profesamos, da miña admiración tamén. Eu vou tentar que a voz da Rosalía de Castro chegue viva, quente e realista, tal como ela a proferiu, ao igual que a voz de Castelao soou naquele mes de xuño de 1984 na voz de Teresa Navaza e nas pantallas da televisión española que podemos ouvir todas e todos. Co castigo correspondente, co afastamento, o apartamento de pantalla correspondente que ela sofreu, como tamén Rosalía de Castro nesta cidade, en Galiza e tamén en España tamén padeceu a ser transgresora e non acomodarse ao que se esperaba por parte das mentes ben pensantes para o seu sexo e para a súa procedencia galega. A respecto de méritos académicos que Teresa Navaza me apuxo, eu teño que dizer efectivamente que son verdade, mas como quero relativizalos algo, quero únicamente indicar que do que me orgullo é de dar na reválida de sexto bacharelato que agora un ministro do nome estranxeiro quer reimplantar como se fose un tumor, porque fala de que xa exista, se non recordo mal, pola leitura da lei, do proxecto de lei, detección precoz de anomalías aos 8 aniños, nada menos, dos individuos, dos bípedes humanos que a esa tenra idade, pois, parece ser que teñen que xa ser clasificados no que na miña época se denominaba pelotón dos torpes. Pois ben, naquela rivalidade sexto, o orgullo que teño é ter obtido, segundo o comentario de unha queridísima compañeira miña, un 16 e medio. E tal cualificación, segundo ela, debeuse ao 9 e medio que eu levei e ao 7 que levou ela, porque nos situamos estratégicamente ela detrás de mí, tiña miopía acentuada, as mesas daquela éramos moita tropa estudantil, as mesas, os pupitres eran pequenos e estaban moi xuntos, e era o único que me pediu que eu agrandase un pouco a letra. Entón, eu non facía que escoller folios, claro, facía a letra efectivamente moi grande. Ele era tan hábil na copia que endexamais ninguén podería dicir, ela estragaba levemente o que copiaba para que pudese
ter representabilidade de Sam original. Entón levou moi boa nota tamén, celebrámoslo, logo adiante, as dúas daquelas, as celebracións eran tan modestas como ir tomar un pastel, e tan contentas. Entón, iso sí que querería que constase como mérito académico. En fin, non había daquela para nada, ou polo menos eu non a recordo, ou eu desde logo non a practiquei nunca, pois esa competitividade que hoxe parece, ou esa cultura, por así chamada, do premio, que hoxe parece que enchoupa todo. Había que traballar e cada que, como digo o Evanxello, conforme aos talentos recibidos e, por tanto, non había parvada de ningún tipo neste sentido. Ben, imos entrar xa rapidamente en materia. A procura dunha muller chamada Rosalía de Castro. Este é a epígrafe, o título que se me ocorreu colocar como pórtico neste meu novo libro dedicado máis en especial a cantares gallegos, a obra inaugural da literatura galega de que se conmemoran neste ano, como saben, 150 da súa publicación. E isto recordando unha das frases que meu pai atribuía con moita simpatía á súa sogra, por tanto, a miña avoa materna, que lle facía moita graza cando dicía isto non ten traza. A nai, da miña nai, era unha das frases, isto non ten traza, isto non ten xeito. E por que a recordo? Porque a maneira do termo que se emprega para o gando vacún, por exemplo, cando se fala de trazabilidade ou de traceabilidade, isto é, do itinerario ou do percurso que segue a res desde a súa primeira existencia animal até o prato na nosa mesa. Se a similitude se pudese usar, nós falaríamos tamén dunha traceabilidade moito corrompida no caso de Rosalía de Castro. De modo maneira que a todas e a todos nós, galegas e galegos de hoxe, como mínimo, como media da miña idade, a Rosalía de Castro que nos chegou foi unha meta-Rosalía. Isto é, coñecemos antes unha versión dito en hipérbole momificada ou, dito máis moderadamente, deturpada ou con graves mutilacións da súa personalidade e da súa obra. Entón, é ben que comecemos por un retrato axustado non a nosa intención, non a nosa vontade, senón estritamente aos datos biográficos e documentáveis na súa obra que podemos utilizar sen mingua da verdade en absoluto. Estamos ante unha muller que viveu en carne mortal 48 anos, que publica nada máis e nada menos que 5 novelas, que é a inauguradora da literatura galega contemporánea con, efectivamente, cantares gallegos, que é autora, publicado 17 anos máis tarde, en 1880, da monumental Follas Novas, esa obra con 5 libros que constitúe en por sí, como algún contemporáneo xa afirmou daquela, toda unha literatura, unha muller que ten, sobre todo na década dos 60, intervención en prensa, que mantivo sempre ergueita sen demisión de ningún tipo, e subliño con toda a forza do meu lápis mental este aserto, sen demisión de ningún tipo, o patriotismo galego de máis alta voltaxe, e que resulta, efectivamente, por moitas cualidades, moitas rupturas acumuladas, única e intransferible. Entón, efectivamente, Rosalía de Castro vai significar, do ponto de vista da clase social, esa veta ou esa liña da fidalguía galega, da antiga aristocracia rural, no tempo dela, no caso da súa familia, sen bens ou con un patrimonio xa moito reducido, e que se aplica a unha modernidade extrema.
a modernidade de considerar que a literatura non era unha distracción, un hobby, un pasatempo, un simples intercambio ornamental, senón un traballo experto. E que como tal traballo experto había que lle conceder toda a seriedade do oficio e podía render profesionalmente. Isto é, podía ser un medio digno de vida para quen o practicase. Claro, isto colidía completamente, como ela mesma se aclarou de explicar en versos seus que despois recordaremos, colidía completamente con ese estereotipo dos versos de carácter ornamental, como digo, ou como simples distracción, permitidos ás señoritas da boa sociedade. Isto é unha especie de coñecemento xibarizado, empequenecido, un pouco de piano, un pouco de música, un pouco de lingua francesa ou, efectivamente, a composición de algúns versos para distrair ou entreter as visitas. Claro, desde os primeiros gromos literarios de Rosalía de Castro, todo isto fica polo chão, completamente escalado, porque a súa intención vai ser outra. Por tanto, hai, en primeiro lugar, unha ruptura a respecto do que se espera dela como muller, dela como galega e dela tamén pola clase social de inicio a que pertence. Dela, como galega, espérase que cumpra a lei ou a norma non escrita, mas moi actuante no seu tempo, que pasaba por unha emigración de tipo intelectual e de tipo político. Unha instalación en Madrid, a capital de Galicia, de facto, non é ninguna interna ao país, tampouco non é onde nos encontramos, Santiago de Compostela, é a todos os efeitos Madrid. De maneira que a emigración galega xa desde fins do século XIX coñece dous camiños complementares: a das clases populares, a de todos os elementos traballadores que, sobre todo nas cuadrillas da Sega, por exemplo, da emigración andoriña, van a Castela para tratar de obter, ainda que fose ínfimo, un salario, a necesidade, por tanto, de un diñeiro para, entre outras cousas, pagar as enormes cargas fiscais que, como novidade, tivo a ben agasallarnos o Estado xa no século XIX, e a outra emigración de tipo político ou de tipo intelectual ou combinadamente as dúas condicións. Se examinarmos a historia da Galiza desde comezos da Idade Moderna, observaremos como a de España, a historia de España, está ateigada de elementos galegos servidores da coroa española ou do Estado español con posterioridade. Por tanto, desde virreis até bispos, confesores do rei ou da raíña, ministros, por suposto, no século XIX. Entón, esta é unha característica do país que vai tamén alongarse, como digo, no século XIX e que coñece a nosa escritora. A nosa escritora, efectivamente, na primavera de 1856 está instalada xa en Madrid. Despois, poucas datas despois de se celebrar aquí, ou moi perto de aquí de Santiago, en Conxo, en concreto, o célebre banquete que uniu obreiros e estudantes, e no que ela, tal vez, pudese estar presente. O caso é que en abril de 1856 viaxa a Madrid, publica ali a súa primeira obra, La Flor. Esta primeira obra vai ser obxeto dunha recensión por parte de Murguía, o que será despois o seu home con quen casa o 10 de outubro na capital, en Madrid, o 10 de outubro de 1858, e aquí nesta primeira obra hai xa o indicio dunha ruptura moi significativa, porque Murguía vai defender que ela é home e muller, ou é muller e home ao mesmo tempo. Di que é muller pola tenrura dos sentimentos que expresa neste seu primeiro poemario, máis home pola franqueza con que os expresa. E Murguía xa se pregunta por que unha muller
non pode amar e confesalo. De maneira que el está advertindo xa unha rareza, entre aspas, ou unha cualidade que despois, por parte da autora, vai ter cumprida resposta naquel poema que todas podemos recordar, que inicia a magna obra Follas Novas. Ese poema que en só 29 palabras, en só 4 versos, constrói ou constitúe todo un tratado de filosofía, pola interpelación ou pola gravidade da pregunta fundamental que plantexe. Di a nosa escritora, daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller. Pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai, de que a terei. A pregunta poética é moitísimo máis eficaz que a información, porque está interpelando aos sabios, a toda a orde dominante a respecto dos estereotipos sexuais que ela desde o primeiro momento da súa produción vai contestar debidamente. E efectivamente, en 1858, justamente o ano en que ela casa con Murguía, vai escrever un explosivo manifesto editado en Vigo nun xornal de moi pouca, nunha publicación de moi breve, de moi pouca duración, El Miño, que titula Líder, e onde deixa cair no envoltorio da prosa poética e, por tanto, da ambigüidade favorável que concede sempre o uso da poesía, onde o eu autorial sempre se pode refuxiar no eu lírico, é dizer, eu digo e non digo ao mesmo tempo. Mais as proclamas que ela deixa escritas son do seguinte teor: cuando los señores de la tierra me amenazan con una mirada o quieren marcar mi frente con una mancha de oprobio, yo me río como ellos se ríen y hago en apariencia mi iniquidad más grande que su iniquidad. En el fondo, no obstante, mi corazón es bueno, pero no acato los mandatos de mis iguales y creo que su hechura es igual a mi hechura y que su carne es igual a mi carne. Yo soy libre. Nada puede contener la marcha de mis pensamientos y ellos son la ley que rige mi destino. Ben, con estas e con outras proclamas que contén esta prosa poética, alaban polo río abaixo o mito da obediencia de vida, da creación fundacional da Biblia de Eva a respecto de Adán, o mito da obediencia de vida selado no Código Civil, claro, herdado napoleónico de 1804, no Código Civil vixente daquela e até 1977, da obediencia de vida da muller casada ao home, e un elemento fundamental que hoxe pode que nos pase máis desapercebido, que é a importancia concedida á capacidade intelectiva das mulleres, a seren donas do seu propio pensamento. Porque, efectivamente, o dereito á educación entendida como vigilancia moral sí que estaba admitido no tempo de Rosalía. O dereito á educación entendida como instrucción era a cuestionar. No Ateneo, mesmamente, da Coruña, en 1858-1859, o enfundado, o primeiro tema que se plantexa por parte dos ateneístas é este: son las mujeres merecedoras de educación, son aptas para recebela, é a pregunta que se plantexa. Desenvolven a catedráticos e efectivamente a disputa está en si eran merecentes ou non se eran merecentes, si tiñan capacidade cerebral, capacidade biolóxica, por tanto, para serem algo máis que esposas, nais ou cuidadoras doméstico-familiares. Rosalía de Castro vaise apoiar nun grandísimo valor que ela recordará en textos seus, por exemplo, a frente da súa primeira novela, como é o Padre Feixóo. E o Padre Feixóo, efectivamente, moitos anos antes da Revolución Francesa e moitos anos antes de que Olympe de Gouges escrevese e dirixise a raíña a súa célebre Declaración dos Dereitos da Muller e da Cidadá, o noso Padre Feixóo estaba escrevendo e publicando no Teatro Crítico Universal
o discurso en defensa das mujeres, nada menos. Isto é concedendo capacidade non só sentimental, senón intelectiva e, por tanto, aptitude para o desenvolvemento de todas as ciencias ou de todas as disciplinas humanísticas ou sublimes ou de todo tipo, como se dicía daquela. Así que Rosalía é filla claramente tamén deste espírito. Mais ben, en 1860, 61, 62 e xa en 1863, cando se publica Cantares Galegos, a nosa escritora xa realiza unha segunda ruptura fundamental. Existen, aquí temos no público especialistas como Lidia Fontoeira Sulis, que coñece perfectamente ben todo o percurso da literatura do XIX ou da escrita en galego anterior a Rosalía de Castro. Existe literatura en galego? A resposta é afirmativa, claro está. Existe escrita en galego de carácter patriótico, literatura utilitaria vinculada, por exemplo, aquí mesmo, Santiago, vinculada ás disputas, a polémica entre liberais liberais daquela, claro, non de hoxe, liberais e absolutistas. Existen antecedentes tan valiosos como poemas de Francisco Añón ou mesmo libros como A gaita gallega de Pintos, publicado en 1853, que compila ou recompila varias colaboracións del publicadas anteriormente en prensa, de maneira hai, por suposto, moitos textos de defensa da Galiza e de preocupación pola súa economía e pola súa cultura escritos na lingua oficial do Estado, como non podía ser de outra forma, en español, por tanto, de maneira que hai un movimento moito favorável a que a Galiza, efectivamente, aflorase e a que pudese contar cunha literatura digna de tal nome. Cal é a ruptura, por tanto, que Rosalía de Castro acomete? En primeiro lugar, é fundir toda a súa ilustración, toda a súa cultura formal. Toda a obra de Rosalía de Castro destila un profundo coñecemento de outras literaturas, nomeadamente a francesa, e de outras lidas nesta lingua, en francés, coñecementos da Biblia, de filósofos do seu tempo, de unido todo isto a esa defensa ou esa elevación que la fai da cultura popular galega. De modo maneira que en Cantares Galegos a nosa escritora vai elevar a lingua galega asociada internamente aquí dentro de nós tamén ao máis tosco, ao máis baixo, ao máis groseiro, vai recoñecela como vehículo, como recipiente dunha cultura rica, variada e, por tanto, apta para que pudese ser obxecto da literatura máis formalmente elaborada como aquela realiza. De maneira que esta vai ser a primeira execución do principio de fusión. En segundo lugar, ela vai decididamente colocar a patria galega no centro, resgatala da periferia, resgatala das marxes ou resgatala do underground e vai colocala no centro da preocupación dos propios galegos e galegas e dela como autora. E para iso, Cantares Galegos vai utilizar un artificio ou un recurso de grande eficacia, que é usar da meniña gaiteira a que comeza o poemario, e a que o conclúe, ao final, todas e todos lembramos ese poema inicial, Has de cantar, meniña gaiteira, esa voz colectiva que lle pede que exhiba, que exteriorice a cultura da comunidade, da colectividade, e ese poema final é o cantei, onde di a gracia non era moita, pero onde di que o amor da patria afoga e, por tanto, dá conta dese cometido. E aí Rosalía de Castro vai escoller unha rapaza morena, como aparece nomeada no primeiro poema, rapaza do demo, aparece cariñosamente chamada, sin ningún afán irreverente nin blasfemo de ningún tipo. O demo na nosa cultura anda entre nós con moita máis familiaridade, como sabemos,
que noutras culturas onde a divindade ou o sobrenatural ten un carácter moito máis sacral. Aquí, como sabemos, un grande admirador de Curros, na seguinte promoción literaria, de Rosalía, non? Curros, falle dicer a Deus, nun poema seu moi conhecido tamén, si este mundo que eu fixen que ben non me leve. Por tanto, está moi encarnado na nosa cultura e, por tanto, na nosa lingua. Rapaza do demo e rapaza morena. Esa rapaza morena é un distintivo, Rosalía de Castro non dá pontada sen fío, é un distintivo claro da clase social e do mundo que pertence. Non ten nada a ver co bronceado actual, tan perseguido, mesmo pagado, como signo de tempo, de capacidade turística, de capacidade de ir a praias ou de pagar un salario. A rapaza morena dos versos de Rosalía é morena polas inclemencias do tempo, é morena polo vento, polo sol, pola auga, pola choiva ou pola dureza do traballo no campo, no traballo no mar ou en ambos ao mesmo tempo. E entón ela vai ser a batuta que dirixa ou en que delegue a execución da obra a propia autora. E aí, contrariamente a visións realmente facareñas de cantares gallegos, aí, desde ese primeiro poema até o 36º, na segunda edición, que o cerran, vai abrirse unha especie de ópera concertante, como con expresión feliz dixo, escreveu Carballo Calero, unha especie de grande escenario onde van ter, e aquí está a seguinte ruptura, absoluto predominio os suxeitos femininos. De modo de maneira que as protagonistas femininas que aquí aparecen están consideradas pola autora suxeitos merecentes da súa propia historia e de ocuparen na sociedade, de ocuparen na expresión literaria, o posto real que ocupaban na sociedade canto ao traballo e, por tanto, merecentes desta elevación. E aí vai haber unha enorme variedade. A poeta domina soberanamente ben todos os recursos da poesía popular e tamén da poesía culta. Entón, vai haber monólogo interior onde descubrimos a confisión do ideal erótico da voz feminina que se expresa con cuartetas, con utilización de cuartetas populares belísimas, cheas de elementos ou de recursos literaturizadores. Aquela, no segundo poema, aquela que di o meu corazón che mando cunha chave para abrir, nin ti nin eu teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Aproveita a autora para readaptar ou para modernizar o que na cantiga popular expresa a lealdade do sentimento amoroso femenino. E isto o que vai poñer en contraste con ese pedir tolo do elemento masculino, unha especie de voracidade no uso sexual que non comunga ben cos sentimentos e coa máxima entrega que a rapaza quer significar. Ou vai esmerarse a autora en, con toda a versatilidade no uso do verso e con un manexo absolutamente fluido e riquísimo da semántica da lingua, vai se esmerar na poesía dialóxica. E esta poesía dialóxica vai ter como protagonistas unha vella e unha rapaza, unha moza e un mozo, ou vai ser tamén un prodixio de adaptación no travestismo literario, entendendo por tal na súa capacidade para garantir a polifonía de todo o conxunto. Isto é, en voces, en suxeitos líricos masculinos. No emigrante de Adiós Ríos, Adiós Fontes, na xa emigrada de Airiños Aires, que teme morrer sen volver pisar a súa terra, e, por suposto, sen esquivar tampouco directamente o eu autorial, como, por exemplo, en poemas como A Gaita Gallega, que é a resposta ao poema do mesmo título en español de Ventura Ruiz de Aguilera, La Gaita Gallega, onde a autora, con un equilibrio realmente admirável, vai combinar
a estrita imitación dos versos, das estrofes e de todo o imaginario, veremoslo despois na lectura de algún fragmento, de aplicar ao Galiza de Ventura Ruiz de Aguilera, máis para lle dar a volta ela completamente. Por tanto, para reinterpretar ese sentimento afectuoso e compasivo de Ruiz de Aguilera para coa Galiza e cos galegos. Ou vai vestirse, a autora tamén vai meterse na pel dunha rapaza que compón unha impresionante mistura de elexía e de cantiga de maldicer, de ampla tradición medieval, claro está, na nosa literatura. Estou a referir a ese poema que leva na cabeza, que está encabezado por versos moi coñecidos tamén, que din castellanos de Castilla, tratade ben os gallegos, cando van como rosas, cando ven como negros. Con esas dúas poderosas metáforas tan expresionistas, a primeira, rosas, que marca a louzanía, o vigor e a forza da xuventude que emigra, e con esa outra, negros, que marca a extremosidade xa da penuria, do maltrato físico e, por certo, tamén no século XIX, da explotación colonial directa. Pois ben, esta moza compón o seu do particular pola morte do mozo, por maltrato inflixido na Sega, en Castilla, e a partir de aí innova, e aí hai un cambio do eu ao nós moi significativo no poema, como imos ver agora, pois a partir de aí digo que innova dunha forma, e aí está a batuta autorial da autora, moi significativa ou moi inteligente. E é que a poeta e o eu poético non se limitan a defenderse, por tanto, a un exercicio, un alegato de defensa e de autodefinición, senón que por primeira vez van compoñer o retrato do agresor, o retrato do ofensor. E aquí hai unha novidade enorme, inclusive do ponto de vista da autoestima colectiva, que alguén ouse facelo. Se me permiten a comparanza, especialistas en medicina, en psicología, e mesmo tamén do mundo xudicial, afirman que no caso dunha muller maltratada é un grande paso na terapia necesaria, na súa cura, non só que ela recobre a autoestima perdida, que deixe de lacerarse, senón que ouse definir o elemento maltratador ou o elemento violador. Entón, aí estamos xa nunha fase de reafirmación, porque efectivamente consegue por de cara verbal a quen a maltratou. Pois ben, mutatis mutandis, no caso deste poema tan ainda hoxendía, tan mal entendido, temos tamén un exercicio destas características. A cantiga, efectivamente, de maldicer que a rapaza compón está dirixida contra e sobre aqueles directamente responsables da morte do seu home, do seu mozo. E digo que ainda hoxe, 150 anos despois de que Rosalía de Castro fose acusada por parte de algúns elementos moi sensibles coas esencias castellanas, nós, galegas e galegos, para algúns, dirían xa daquela, non importa senón toda a carga de galegofobia proxectada sobre nós, porque teríamos vido a este mundo para sofrer. Pero, claro, outra cousa é meterse cos castellanos, non? Eso xa son palabras maiores. Entón, Rosalía de Castro padeceu, efectivamente, no seu momento, ou foi receptora de críticas, porque este poema, Castellanos de Castilla, levantou ronchas e provocou esa acusación de anticastellanismo a autora, esquecendo completamente unha realidade que a autora non inventa en absoluto. As estatísticas, efectivamente, están aí, como estaban aí as estatísticas e o drama da emigración, tanto da Andoriña a Castela como da emigración a ultramar. E, en segundo lugar, supón, hoxe en día, que tamén se reavivou aínda onte cun artigo en concreto na Voz de Galicia de Fernando Salgado, onde se di Cantares Gallegos cumple 150 anos
aquel hito poético clave na recuperación de la identidad galega, supuso tamén a maior afrenta sufrida por Castilla en forma de verso. Rosalía culpó a los secos fillos do deserto de degradar a los gallegos que, según la cantiga popular, iban como rosas a segar los campos de trigo e volvían como menos. E, en fin, despois tamén se espralla nos males que padece Castilla na década dos 60. Este tipo de visión nega, en primeiro lugar, a esencia da propia poesía. Unha das misións, se queremos dicirlo así con palabra un pouco hiperbólica, da poesía é poder realizar xustiza poética, poder conseguir que a palabra sexa como mínimo un talismán ou unha consolación frente a un mal histórico e moi asentado na sociedade galega. E, naturalmente, a galegofobia existente era, como antes indiquei, ben real e repartida, como, por certo, escritores da literatura española de tempo non tiñan por menos que recoñecer, ou como a propia dona Emilia Pardo Bazán non tiña por menos que admitir cando dá conta da exigua ración alimentar que os segadores e segadoras obtiñan e de un salario tamén ínfimo. Pois ben, en primeiro lugar. En segundo lugar, Rosalía de Castro vai representar tamén por vez primeira na nosa literatura do XIX esa firmeza e esa coraxe, ese desacomplexamento, diríamos con palabra un pouquinho paquidérmica, de poñerse en frente desde Galiza, de darlle voz a unha penuria ou a un drama tan grande. En seguinte lugar, teríamos, a propósito de cantares gallegos, teríamos que advertir que a nosa autora non realiza etnografismo ou folclore ou folclorismo no sentido en que hoxe o coñecemos. Efectivamente, ela inspírase ou glosa ou desenvolve moitas cantigas, moitos cantares, refrás, frases feitas preexistentes na nosa riquísima literatura oral, mas sempre para inxectar un espírito de modernidade, de pensamento dela propia, de pensamento autorial, en definitiva de actualización. E isto é sistemático en todos os cantares gallegos. Por exemplo, nun poema como de San Antonio Bendito, Dádeme un home, ese poema existente xa na literatura popular, con esa hipérbole coñecida, que me maten, que me esfole, ela aclara, e digo isto porque tamén en libros de texto, que eu non sei se alguna xente cando lee libros de texto ou noutros comentarios sobre poemas sobre Rosalía de Castro, eu ás veces penso que alguna xente cando lee está baixo a lixesta de vodka ou de alguna bebida alcohólica de alta graduación, porque chega a falar de que o poema está protagonizado por unha solteirona que expresa as súas arenas por casar. Como vai ser solteirona, e ainda tendo en conta a idade media daquela de matrimonial, unha rapaza que ten un irmãocinho que xa ten dentes, por tanto que consome, que come, pero que non pode traballar, que non é forza productiva, que non ten dote ningún. Rosalía de Castro explica, por tanto, por que esta rapaza pede desesperadamente o matrimonio. Pero ela no mercado matrimonial non cotiza nada, porque ten unha vaquiña bella que xa non dá leite e unha culler de boxe e catro de ferro, ou cousa así. Entón, ela necesita, efectivamente, sabe que só da instancia superior do santo abogoso dos matrimonios pode provir un milagre que axude na súa propia subsistencia. Os pais non existen, ela é responsable, que diríamos hoxe, monoparental, por tanto, dela mesma e do seu irmãocinho. E ao final, a autora di con toda a carga de ironía, porque sempre vou ter un home para un remedio. De maneira que a frase aplicada na lingua común cotiá
a un obxecto, sempre vou ter unha vela para se falla a luz, falamos de electricidade, en fin, ou sempre vou ter na casa un reposto de algún ben doméstico, pois ben, vaise aplicar ao home. De maneira que Rosalía devolve o que funciona na sociedade. Na sociedade funciona unha cousificación das mulleres, tanto aportas no matrimonio, tanto vales, tanto dote podes garantir, tanto poderás ser ben tratado, e aplícao, devolve e aplícao efectivamente ao home. E así falaríamos tamén da mesma táctica en xeral en todos os poemas. Por tanto, non hai grabación magnetofónica. A fórmula magistral de Cantares Gallegos é esa fusión ou esa unión entre saber popular, folclore efectivamente no sentido etimolóxico da palabra, mas non no sentido reduccionista ou no sentido en que nós hoxe o entendemos, porque para nós hoxe o folclore xa ten moito de produto en disco, en danza, en música, pois moito de produto codificado, digamos, e envasado. Daquela é unha elevación da propia realidade cotiá ou festiva ou emigrada. Pois ben, estes dotes todos a nosa autora vai nos colocar ao servizo tamén do que expresa perfectamente ben xa no prólogo do libro. O prólogo é moito máis do que un paratexto, é moito máis do que un prólogo ao uso. A Captatio Benevolentia, que era como escritora novel en galego, con obra destas características, introduce, claramente, ou está claramente ligada á magnitude da empresa que ela se propón desenvolver, nada menos que ordenar e ofrecer ao público en formato libro unha representación elevada da cultura galega partindo da existente, da cultura popular, da cultura das clases traballadoras. Subliño en formato libro porque nós hoxe concebemos o tal como un produto seriado e moito máis común. Daquela, o formato libro, inclusive polo prezo que tiña, nada barato, 16 reais, 4 pesetas, polas inclusive dificultades previas para poder ser impreso en Vigo por parte de Juan Compañel. A obra foi promovida por unha rede de suscriptores, os exemplares a venda foron poucos, as preocupacións do impresor eran grandes porque querían realmente darlle saída a este libro consciente de toda a súa novidade. E entón digo que o que ela, por tanto, o noso escritor realizou foi esa fusión entre cultura popular e toda a súa ilustración e todo o seu, efectivamente, talento artístico. Intencións anunciadas xa, como dixen, no prólogo ou no ensaio inicial, onde vai haber 3 entidades que antes xa nomei: lingua galega, patria galega e o propio papel das mulleres. E onde ela, inteligentemente tamén, vai proclamar a necesidade de que haxa obra antes, e aquí temos outra ruptura, outra transgresión, antes de que os sabios dictaminasen en que galego se podía escrever ou que orientaría a literatura galega. Foi di ela, o móvil principal que me impeleu a publicar este libro, que máis que nada conoxo que necesita a indulxencia de todos. Sin gramática nin regras de ninguna clase, o lector topará moitas veces faltas de ortografía, xiros que disuarán os oídos un purista, pro o menos, e para disculpar en algo estes defectos, puxen o maior cuidado en reproducir o verdadeiro espírito do noso povo, e penso que conseguín en algo. Conclúe así, con esta advertencia, na conciencia de que, claro, para que haxa botánica ten que haber flores, ou ten que haber árboles, e que non se podía dilatar por máis tempo a existencia na literatura culta, na literatura formal, en formato libro da propia Galiza. Pois ben, de todo isto nacen estes cantares gallegos. Ela vai aplicar con moita frecuencia, ao principio tamén
tanto en Cantares como en Follas Novas, da patente que falase, isto é, dese contagio da nosa sentimentalidade á natureza que nos contempla. A súa visión non é paisaxística, non é de pintura superficial, senón que diríamos con palabras de hoxe que comparten ademais o mesmo lexema, é económica e é ecolóxica. Cando ela está facendo ese canto continuado á natureza galega, é sempre coa comparanza enunciada no propio prólogo e en poemas despois de dentro interior do seu libro, de esa comparanza da vizosidade, da variedade, da auga como poderosísimo alimento da terra galega, dese verde que efectivamente temos tan incorporado nas nosas retinas e botamos en falta cando ponemos o pé onte, como a hoxe, fora da nosa terra. Estamos ante a obra de unha, ante o libro e a obra dunha escritora culta, con manexo perfeito da perceptiva, das perceptivas literarias, con grande coñecemento, como xa indiquei, da literatura popular, que é autora sen pexa ninguna pola súa parte de poesía directamente política, como máis unha vez afirmou Carballo Calero, que xa citei antes tamén, que é sentimental, mas non lacrimóxena, e aquí quixera facer unha aclaración a respeito do dereito para contrarrestar esa adxudicación despectiva, claramente pexorativa, de chorona, que é equivalente de outros despectivos en feminino que, como saben ben, pois no código sexista aumentan sempre o carácter negativo, non por casualidade os árbitros de fútbol son chamados burra e non burro, non sei por qué, porque se feminizan, pero sí sabemos por qué, porque o mona ou burra, pois teñen unha carga de pexoración moito máis grande. Pois o mesmo mexona, tamén na nosa lingua, e o mesmo aplicado ás nenas, como se a capacidade minxitoria estivese eliminada nas crianzas de sexo masculino, pero xa sabemos tamén, claro está, que se debe, ou o despectivo tamén chorona. Non ten nada de lacrimóxeno, Rosalía de Castro, de sentimentaloide, de procura de unha de fabricar lame, de fabricar vaguas, como algunha outra poesía, efectivamente no seu tempo, ou algunha outra literatura moi afeiçoada ao dualismo moral, a bons e maus, os bons angélicos e os maus malísimos, que realmente cultivaba. Non ten nada disso. Mas, por outro lado, aclaremos e reivindiquemos, se fai falta, a necesidade, o que indica o verbo chorar, porque podemos nos preguntar que hai de mau en chorar, que hai de mau, como ela efectivamente demostra na súa obra e expresa, en compadecerse dos demais, en sentir dor por crianzas espidas, cos pés lañados polo frío, aquí, moi perto de onde nos encontramos, na Catedral de Santiago de Compostela, nese poema onde ela increpa aos burgueses e aos benpensantes e aos adoradores do Altísimo, di ela, a medio fariseos, cando se increpa con este cualificativo evangélico tan duro, ou con esta denominación. Que hai de mau en chorar ou en recoller os traballos de tantas e tantas mulleres, como ela expresa, por exemplo, en Follas Novas? De maneira que esa aclaración tamén sería moi interesante tela en conta. E como quero a recta final da miña, a recta final é unha cursilada completa, así que suprimo
risco da pizarra. Os últimos, para que podamos ter un tempo tamén ao que eu me brindo moi gustosamente de preguntas, se eu estou en condicións de respondelas, preguntas pola parte de vostedes, dúbidas ou críticas, ou darnos, por suposto, por tal que sexan verbais, dirixidos contra a miña exposición. Pois ben, digo, como creo que resoan efectivamente palabras dela, vou referirme a algúns poemas, algún poema de Cantares, e se dá tempo algún tamén de Follas Novas. O poema número 30 na segunda edición de Cantares, por comezamos por algo totalmente lixeiro, e que parece que é cantábile, efectivamente ten esta cualidade musical, e que parece que é algo totalmente light, que non ten importancia ninguna. Entón, veremos que é o que aparece aquí por primeira vez en galego e por primeira vez en todas as literaturas hispánicas do seu momento elevado ao primeiro plano. É unha muller nova que fala unha nai. Vente rapaza, vente meniña, vente a lavar no pilón da fontiña. Vente minguiño, minguiño, vente, douche sinón polo demo do dente. Que auga tan limpa, que rica frescura, vente a lavar, que é un primor criatura. Válganos Dios, que se a auguiña non houbera, lamas que corpo mortal se volvera. Vinde a lavarvos, andar lixeiriños, a cara primeiro, dimpois os peiños. Ai que meniña, que nena preciosa, dempois de lavada parece unha rosa. E este meniño que teño no colo, dempois de lavado parece un repolo. Ai que tan cuco, ai que santiño, ven os meus brazos, dareiche un biquiño. Olliños de gloria, cariña de meiga, apértame ben, corazón de manteiga. Corre, corre, a cantona te peite, corre, darache unha cunca de leite. Corre, corre, teu pai mariquiña, que come cebola con pan e sardiña. E continúa. Esta muller, este poético, segue, continúa a facer todos os labores domésticos, de manutención e tamén de cuidado da facenda. Despois xa non vou ler, pero despois ten que atender a todo o que é esta economía. Que é o que está aquí en primeiro plano? Se abandonamos a leitura nosa, se abandonamos o preconceito barato e prosma, e facemos unha leitura inclusive comparativa, como dixen antes, a respecto de outras literaturas. O valor do traballo feminino na produción e reproducción de bens domésticos, no que ten de atención aos pequenos, no que ten de labores directamente vinculados, neste caso, ao traballo do campo. Por tanto, até os poemas máis, e claro, podemos preguntar isto, que mo fixo? Ou por que ela, como muller consciente do seu sexo, do seu xénero, ten interese en facelo. E no poema que antes comentamos, por mudar agora completamente de ton, en castellanos de Castilla, para poder comprobar o que antes indiquei, ainda que sexa a través de alguna estrofe nada máis, ese cóctel ou esa simbiose de elexía e de cantiga de maldición. Cando foi, di ese poético, esa moza, cando foi iba sorrindo, cando veu viña morrendo, a luciña dos meus ollos, o amantiño do meu peito, aquel máis que neve branco, aquel de dosuras cheio, aquel por quen eu vivía sin que vivir non quero. E comeza agora nun increscendo constante o retrato da situación por el padecida e despois o retrato do maltratador. Foi a Castilla por pan, e saramagos lle deronlle fel por bebida, peniñas por alimento, deronlle, en fin, canto amargo ten a vida no seu seo. Castellanos, castellanos, tendes corazón de ferro. Ai, no meu corazonciño xa non pode ver contento, que está de dolor ferido, que está de loito cuberto. Morreu aquel que eu quería, e para min non hai consuelo. Solo hai para min Castilla a mala lei que che teña. Permítade aos castellanos, castellanos que aborrezo, que antes os gallegos morran que ir a pedirvos sustento. Con ese eco meduliano ou
unha morte correspondente da colonización do Imperio Romano do noso territorio. E vai despois de toda esa enumeración que ten o carácter de desabazo e de xustiza poética que antes indiquei, volve mesmo anunciando ou insinuando a súa posibilidade de suicidio. Morreches, meu queridinho, e para min nai consuelo, que onde antes te vía, agora xa só unha tomba vexo. Triste como a mesma noite, farto de dolor o peito, pídolle a Dios que me mate, porque xa vivir non quero. Mas en tanto non me mata, castellanos que no rezo, ei para vergonza vosa, ei vos de cantar xemendo. Castellanos de Castilla, tratade de vos gallegos, cando van como rosas, cando van como negros. Inadmitir este poema ou acusar a autora, entón, supón exactamente, suporía o mesmo, ou suporía automáticamente chamar a terrorista, ni máis ni menos, pola escrita de un poema que, en cambio, non merece ninguna destas respostas negativas, un poema que gosto tamén en ler, porque xa concluímos, porque está sometido a leituras, na miña opinión, que o deforman, porque realmente o poema é de unha extraordinaria violencia, de unha extraordinaria vehemencia. O poema é a xusticia pola man, e víase. E entón aquí temos todas as, como sabemos ben, se o recordamos, todas as agravantes maiores do delito que se vai, do homicidio que se vai cometer. Nocturnidade, premeditación e aleivosía. Non a voz feminina que o vai perpetrar, efectivamente, conta con todas estas agravantes. Mais ela vai compoñer tamén, como auto-abogada defensora, o seu alegato, a explicación de que extremosidade a leva a esta acción mayúscula. A xusticia pola man. Aqués que ten fama de honrados na vila roubaronme tanta brancura que eu tiña, botaron estrume nas galas dun día, a roupa de cote puñeron mentiras. Nin pena deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas, o raso cas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos que tanto eu quería, morreron ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucharonme a vida, fixeron un leito de toxos e silvas. E, en tanto, os raposos de sangre maldita, tranquilos, nun leito de rosas dormían. Salvádeme, ou xueces, berrei, tolería, de min se mofaron, vendeume a xusticia. Bon Dios, axudaime, berrei ainda. Tan alto que estaba, bon Dios non me oíra. Estonces, cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia, pillei a fouciña. Rondei a semiño, ne as ervas sentían, e a lúa escondíase, e a fera dormía cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma, e as mans estendidas, dun golpe, dun soio, deixeinos sin vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando o alba no día. E estonces cumpremos a xusticia. Eu neles, e as leixes na man que os ferira. Estaríamos, por tanto, como antes indiquei, ante o que a Audiencia Nacional Española cualificaría como apoloxía do terrorismo. Non hai demisión, como antes indiquei, en absoluto, no espírito de defensa de Galiza, na súa conciencia, por parte da nosa autora,
e concluo xa unha mostra probablemente en 1883, por tanto moi perto xa do seu falecemento, un poema póstumo que non foi publicado en vida dela, e que diga así, un poema claramente épico e nun ton de dor e de defensa por isolados e solitarios que se encontrasen os defensores da Galiza e ela mesma aquela altura. Di así: carendo van los bravos combatientes y más se aclaran cada vez las filas. No lloréis, sin embargo, en el vacío que los muertos dejan, otros vendrán a proseguir la liza. Vendrán, más presto del vampiro odioso, destruid las guaridas, si no queréis que los guerreros vuelvan tristes y oscuros a morir sin gloria antes de ver la patria redimida. En fin, a nosa autora puxo en práctica a síntese dos 3 Vs, de exercer sin transfugismo, sin cambiachaquetismo de ningún tipo, por iso tamén o pagou con tanta hostilidade, con tanto acoso, con tanto silenciamento, con tanta incomprensión. Digo a síntese dos 3 Vs, o dereito de voz, o dereito de voto e o dereito de veto, para ela mesma como escritora e para a súa patria, para Galicia. E podémosla considerar hoxe, se me permiten a paronomasia, pois foro e faro. É un inmenso foro de temática feminista, de temática galega, do máis avanzado do pensamento que coñeceu o século XIX, pero sempre cunha independencia de criterio allea a calquer convencionalismo ou ao seguidismo de calquer moda, cun grande talento literario, e é faro ao mesmo tempo porque ela levantou, como todos os grandes clásicos, sexan nomeemos Shakespeare, nomeemos Beethoven ou de calquer outro lugar do planeta, levantou cuestións, levantou expedientes radicalmente humanos, cun grau de particularización e simultaneamente de universalización como válida a súa expresión para toda a humanidade, que chegan aos nosos días. De maneira que a súa vixencia, a súa autoridade é plena e as súas tendencias e a súa orientación tamén están claramente marcadas. Claro que vale para todo o povo galego que ela representou e defendeu, pero desde logo non vale en absoluto para os que negan, esmagan ou queren diluir até que se esfarele o propio povo galego e Galiza no seu conxunto. Moitas grazas.